Todo es cuestión de nomes. Non hai un nome aceitado. Non sei nin isto, que non sei nada. Non se sabe nada. Se soubese demostralo, concluiría con razón que non se sabe nada. Que por que quero falar de discapacidade? Chámome Rubén e son autista. A min faltoume sempre a vista. Sinalante, mirante por riba do ombreiro. Por iso, ás veces é mellor non ver. Teremos que atopar un clásico que fale de nós. De quen? Dos actores? De quen? Dos galegos? Non, de nós, os discapacitados. Xo sei, Filoctetes. Filoctetes! O guerreiro grego que foi abandonado na illa de Lemnos por mor dunha ferida fedorenta. De onde imos sacar un Filoctetes para montar? Porque o de Sófocles é moi complicado. E se le pedimos a Manuel Lorenzo? Que é o que te mola a ti de Filoctetes? O meu nome é Neoptólemo. O importante desta obra é a actitude de Neoptólemo, rapaz, fillo de Aquiles, que ten que conseguir as armas que van permitir gañar a guerra de Troia. Neoptólemo é encargado por Ulises para ir á illa onde está Filoctetes, ali abandonado durante 15 anos, e consegue poñerse no lugar de Filoctetes, recoñecer a súa dor e axudalo e conseguir así o que tiña que conseguir por outros medios.